Moi boas noites. Benvidos á grandísima final de Superchef. Moi boas noites a todos. Aquí estamos xa na grandísima final. A gran final de Superchef, onde chegan os nosos dous concursantes aspirantes. Aplauso grande para el Daniel Muñoz y Paula López. ¿Nervioso? Un poco sí. Fueron muchas semanas, ¿eh? No, muchas semanas, 15 semanas para llegar hasta aquí, hasta gran final. ¿Qué esperades? ¿Qué agardades de esta final? Hombre, gañar, ¿no? Muy bien. Pues para esta ocasión, para esta gran final de Superchef, buscamos evidentemente a un xuiz, a un mestre da cociña, a un dos máis grandes do fogóns de Galicia, un creador da nova cociña. Recibamos no plató de Superchef o tres estrellas Michelin, Paco da Costa. Impresionante, ¿eh? Buenas noches. Buenas noches, Paco. Buenas noches a todos. ¿Qué? ¿Quedaste? ¡Puf! ¿Eh? ¡Puf! ¡Abrallado! Bueno, Paco, un placer tenerte aquí, en este plató de Superchef. Sabemos que eres un dos grandísimos de la cocina de este país, nos. O que temos que facer con xente do teu talento é mimarvos, cuidarvos. Non sei, Paco, podes dicir gracias por existir, Paco. Non é nada, home, non é nada. Moitas gracias, Paco. Bueno, que? Que me decides? Non sabedes nin que dicir, non? Non. Vale, perfecto. Vamos a ver en que consiste, de que vai ser a grandísima final de Superchef. Por favor, os platos, cando eu diga tres, levantádelos. Un, dous, arriba platos. Setas. Setas que é un dos platos máis, máis famosos do teu... Do teu restaurante, non, Paco? Sí, estamos traballando moi ben a seta, bueno, igual que outros platos, non? A verdade que está chegando material de todo o mundo e estamos preparando, poderíase decir, o mellor comida do planeta no meu restaurante, non? Por decir algo. Sí. Bien. Vamos a ver, a prova consistirá no seguinte. Hai dous platos de setas. Ajá. Hai unhas setas que son comestibles... E as outras son venenosas. Paco da Costa probará os dous platos e o que cociñas venenosas perde. Ollo aí. Creo que quero dicir algo, Paco. Dime, Paco. Perdón, creo que te explicache mal. Dixeche que había unhas venenosas que así iba a probar eu, que había un plato que tiña setas venenosas que así iba a probar eu. Xa me parecía, xa me parecía. Non tens que probar un plato, tens que probar os dous platos. Os dous platos, Paco. Xa. Hai unhas que son venenosas e outras comestibles. Paco da Costa probará os dous platos e, ollo, o que cociñas venenosas perde. Xa. E perdoa, vouche facer unha pregunta, porque... E que grado de toxicidade teñen? Así por... As setas son mortales de necesidade en 5 segundos. Xa. Isto é unha cámara oculta ou algo, non, eh? Xa, que pasa? Que... Collimbos, eh? Collimbos. Donde están as cámaras ocultas, eh? Vamos a ver, Paco, vamos a ver. Vamos a ver, vou comer eu setas venenosas, pero ti sabes quen son eu? Sí. Como vou comer eu setas venenosas? Vamos a ver unha cousa, Paco, nos chevamos aquí porque eres un dos grandísimos chef. Xa, por eso. E igual que che digo unha cousa, digo xa outra. Xa. Ahora é o momento dos concursantes. Duas palabras, cala a boca. Non é así, Paula, perdona. Perdón, podes dicir unha cousinha a Paco? Paco, mira, que eu admiro che dende que era pequena. Metime nisto da cociña por ti e sei todos os teus libros de memoria, eh? Pero que estás a facernos hoxe non o esperaba, de verdade.
Loitamos moito por chegar ata aquí. Este non é o teu momento. É o noso momento. Gracias. Sí. Ademais, eu tiñate como meu ídolo, pero como persoa... Vaya decepción, Paco. Que... Ta Paco, está te vendo todo o país. Eu creo que non debes defraudar. Pero vamos a ver, non é por defraudar, é porque non me matedes, coño. Ben, pois, imos alá, unha vez aclarado todo, imos alá. Recordovos, tedes que facer as setas, hai unhas velenosas e outras comestibles, vale? O que fagas velenosas, perde, eh? Ollo, ao como estás xogando. Paco, probará as dúas, vale? Estamos preparados? O tempo pa cociñar comeza en 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Aí está. Bueno, Paco, dicía eu das setas, que é un dos platos máis importantes do restaurante. Sí. Cal é o secreto para que todo o mundo que vai ao teu restaurante a comer as setas volva outra vez? Pois o secreto é non envenenar a ninguén, por exemplo. Ese é o primeiro de todo. Vamos a ver, por favor, Paco, acompáñame para ver como van traballando, para que veixes tú, que botes... Que tal, Paula, como vamos? Ben, moi ben. Moi ben. Bueno, estou facendo unha reducción de Módena. Normalmente boto yo picante, pero como sei que a Paco non lle vai, pues cambié. No, pois esta é a ocasión para que lle botes máis picante e menos seta. Gracias, Paula. Aplaudí, Paco. Que tal? Pois mirade, eu acabo de sazonar os cogumelos xa e eu creo que xa están no seu punto de sal. O mellor que podemos saber para se está todo no seu punto de sal é probalo. Se o proba, se é a mellor maneira de saber se está no punto de sal. Sí, sí. Todo de acordo. Eu creo que está no seu punto. Queres probar ti? Sí, é sal, Paco ou David. Sí. Tremendo, Paco. Solo comprobar o sal, só porque era sal increíble. Paco. Sí, grande. Grande, Paco. Solo comprobar o sal, dixo ele, é sal, non é azúcar. Paco, eres moi grande, Paco. Sí. Moitas gracias. Bueno, seguide por aí un pouco, non queremos... Bueno, que eso que queda pouco tempo xa. Quedan 10 segundos, chicos. 10 segundos. 10. 9, 6, saltei-me, 5, 4, 3, 2, 1, máis arriba, tempo. Bueno, moi ben, acabou o tempo, trae dos platos, por favor, para que os prove Paco. Bueno, emocionado, non, Paco? Sí, tou que me cago por mí. Bueno, pois traedes xa os vosos platos, os dous a vez. E recordo, Paco da Costa probará os dous platos. Un velenoso e outro non, o que cociña o velenoso perde. Acordádevos. Moi ben, vamos. Ponos por aquí. Moitas gracias, podedes volver ao seu sitio. Estamos en mans de Paco, recordoche, Paco. Un coitelo non temos, non? Unhas son venenosas e outras non. O que cociñara as venenosas perde. Ollo que vos estáis xogando, eh? Cando queres, Paco? Vengo... A verdade é que a posta en escena é bonita, non? Equilibrada. Ves algún defecto ao plato das setas? Non, é moi imaginativa. Calquera das dúas é un plato empratado é fabuloso. Gústame como combinan o que a gama de colores, as texturas dos produtos. Está todo perfecto, eu non sabría que decir. Temos pouco tempo, Paco. O importante é o sabor. Xa. Ben. Imos alá. Acordávose que o estado xogando, eh? O que cociñar as venenosas, perde. Vale? Imos alá, Paco. Vou empezar por esta. Por algún motivo especial? Por coallo non me gusta. Repite. Imos alá. Antes de comer a seta, comeu yo do medio. Eso é un detalle. Está ben, está ben. Non, non, pero por favor, Paco, a seta. A recarallo. Nervios, eh, chavales, eh? Imos alá. Tamén, tampouco é necesario para facer un plato con seta que a seta estea no plato, non? Podías facer un vapor de seta ou un... Non é necesario. Por favor, Paco.
Ben, parece que ben, eso é bo, non? Parece que está ben, sí, señor, moi bo. Moi bo, están moi ben estas setas. Moi ben, David. Está ben ese, sí. Moi boas, moi boas. Parece que van ben as de David. Parece que van ben as de David. ¡David Paco! Se jodió.